punto de fuxida, porto de abrigo e repostaxe, escenario de combates aeronavais, suministradora de wolframio e ferro para a industria bélica. Queda claro que Galicia xogou o seu papel no maior conflicto bélico da historia, pero o que poucos saben é que a nosa comunidade foi tamén un niño de espías dun e doutro bando. Hai algún tipo de informes, incluso do Terceiro Reich, que dice que Galicia é do sitio máis importante, con maiores impacto, neste sentido de espionaxe. Porque ten incluso, chega a ter ata 4 servicios secretos instalados. Os americanos, os ingleses, os alemáns e os españoles. Cando non se ten nada, empeza con servicio consular. Servicio consular, servicio diplomático e tamén certas persoas, ben alemanas ou ben británicas, instaladas en empresas ou entidades financieras. A partir de aí, comeza a aparecer unha pequena rede. O segundo que aparece son persoas que proceden de fora. Persoas que proceden de fora que poden estar adiestradas e que veñen. Venden de Gran Bretaña, venden de os servicios alemáns de información, de Haber, e que se van instalando neses territorios. A medida que esas persoas se van instalando, van tentando buscar colaboracións con sectores da propia cidade, do propio entorno, e comeza a espallarse toda unha rede, primeiro de información e, por outro lado, servicios con posibilidades de sabotaxe. Non hai uns sectores determinados, porque os incentivos son moi variados. Hai xente que o fai para comer, directamente. Hai unha rede moi importante que en todo o norte de España, unha rede de aliados, na que aí hai de todo un pouco, dende inxenieiros, por exemplo, que traballan na fábrica de armas, na Coruña, xente que traballa tamén en Ferrol, o que se dan chamar doble xente, o que se dan chamar doble X, é o máis común. O que non é común é que esos servizos de información se coloquen só cara a un lado ou só cara a outro, senón que teñen un capital que se chama información e que venden o mellor postor.